E cando andaba por ali, por curral, dicía timpe tampetín, eu son o jalo que manda aquí, timpe tampetín, eu son o jalo que manda aquí. Pero tivo mala sorte aquel día. Entrou un raposo vello e colleu-no polo pescozo e case o retorce. E díxolle: Ei, jalo, vou-te papar dun bocado, estou esfameado. E díxolle o jalo: non me coma, señor raposo. Aló, por qué? Vos viste raposa? Sí. Ai, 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 ai. A min, moito... Porque teño un micro pequeniño, bueno, pero grande o micro. Escoitase ben, verdad? Teño aquí, bueno, mirade que me atopei. A ver se alguén sabe o que é. Un saco. É verdade, este é un saco. Ai, canto, canto! Un millo. Canto millo! E tamén teño aquí unha... Un certo. Sí, eso é fácil. Ten dentro. Eso digo eu. Un pote. Un que? Un pote. Un poti, chámase. Sí. E para que sirve? Porque non o conozco. Para cocer as castañas. Para cocer as castañas? Ai, pasar as castañas. Creo que non, que é para outra cousa. Que sabedes por aquí? Que crees que é? Para matar as pitas. Para darle de comer as pitas. Pita, churra, churra. Para matar as pitas. Ah, para matar as pitas. É como así? Os pinchos. Non, non é para matar pitas. Tampouco é para castaña. Tampouco. Non. Non é para colar de un leite ás vacas. Para eu debaixo da teta, non. Pero non vai mal, non vai mal. Non. Sabedes o que é? Ten aquí uns corniños, un burato finiño, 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 para que saia... O leite. O leite non. O millo. O que dá a pita, que dá a pita. O huevo. Os huevos, ben batidos, e logo fan así fíos para os pastéis. Ah, carai. É que sí. Non sei se era de Modesto ou de Víctor. É de Modesto, non me acordo como se chama, ten un nome raro, Eres unha zorra que fala. Si, unha raposa que falo, si. E agora son grande, pero eu fui pequeniña. E vivía ca miña nai alá no monte, nun tobo, nunha cova. E un día, sabedes que me pasou? Chamou a miña nai. Caliña! Que me chamo así. E eu vin correndo. Que queres, mami? Que queres? Que queres? Que queres? Que vou querer, filla? Xa és unha raposa grande. Hoxe vas buscar ti só a comida polo monte. Nunca teño medo. Eu soiña. Que va, que va, que va. Que si, que xa és unha raposa grande. E xa sabes cazar ti soa. Non, que teño medo. Eu sempre vou detrás do teu rabo, mami. Eu sempre, sempre. Non. Xa chegou o día. És unha raposa grande. E ti soiña vas buscar comida. Ui. Que sí, que podes. A que sí que vai poder? Sí. A que todos medramos? Sí. Claro. Alá marchei, eu era pequeniña, non era grande nada, pero era moi lista. A daquelas os montes estaban cheos de carballos, a ver os carballos así, esas árbores tan grandes e bonitas que pouco se ven xa, por cierto. Sí. Claro, eu tiña que abrirme paso, porque unha cousa é ir ca mamá, que lle miras o rabo, vas onde queres, e outra é ti soa. Ao principio era perigoso. Cando eu faga así e así, vos facedes cras, cras. Vale, vamos a ver. É o ruido das polas que se parten para pasar a raposa. Vamos a ver. Que máis? Cando eu faga así, facedes fium. Vale? Ui, é un paxaro que lle quere picar na cabeza. Xa empezamos problemas. Vamos a ver. Cras. Cando vexades que fago así, facedes psss. Vale, vamos a ver. Cras. A raposa botou unha mexada e quedou relaxada. Ui, de repente, empecé a cheirar comida. Comida. Non era millo, non, era outra cousa, era... Por atrás non está, por diante tampouco, aquí pola dereita nada. Alá arriba, no carballo, na última pola, había comida. Pensou a raposa, e como chego alá arriba? Sabedes o que había no alto da pola? Sí. No alto da pola. Había queixo. E diredes que fai un carballo con queixo. Había un paxaro negro que tiña o queixo no peteiro. É un corvo! Sí, señor.
te chamas? Sí, moi ben, como te chamas? Vera. Aplausos para a Vera, que sabe o que é un corvo. Claro que sí. Tamén come millo, por iso anda por aquí, como hai millo. Como cantan os corvos, sabes? No. Mira a boa como sabe. Así canta. A ver, facelo como te chamas? Como te chamas ti? María Josefa Mérita. María Josefa Melita. Vamos a chamar Melita. Eu como chamo? Melita. Pois facelo como a Melita, fai. Eso é cantar ben ou é cantar mal? Mal. Entonces, a raposiña, que é moi lista, cando viu que o queixo estaba no peteiro do corvo, como é moi educada, primeiro saúdo. Hola, señor corvo. Hola, ¿qué tal? Mire, por favor, poderíame dar un cachiño de queixo? Que non comín nada, teño unha fame. No, o queixo é ver. Oh, pero tes moito, podesme dar un cachiño pequeniño. Comparte. Que non, que é meu. Ai, que rancioso. Ai, sabedes que iba a facer? Meter o rabo entre as pernas e volver para casa. E de repente dixen, non teño medo, teño unha idea. Fixen a miña primeira raposada. Saberedes como se saco o queixo ao corvo sen subir o carballo. Señor corvo, Que queres? andan dicindo todos os animais e as veciñas e os veciños que cantas fatal. Xa o di a Melita tamén. Mentira, eu non canto mal. Sí, como canta Melita o corvo? Como canta? Ves? Canta mal e ainda por riba seguro que non sabe cantar ningunha cantiga. Sí que sei. Ah, pois a ver se sabes esta. A ver se sabedes esta. Ondiñas veñen. Sabedela? Todo. Non te vayas rianxeira, que te vas a marear. Aplausos porque cantades moi ben. Moi ben. Atentos. Agora toca a ti, corvo. Agora eu. Ondiñas veñen, ondiñas... Que conseguí, masón? Que conseguí? Queixo! Non sabedes o rico que sabe algo que consigues ti soiña. Estaba tan bo, que de repente escoitei. Teño máis fame. Que fago? O monte xa acaba aquí. Aí xa hai unha aldea. E nas aldeas hai cazadores que teñen paus con lume que fan pum! Ai! Teño medo, que fago? Marcho para casa ou vou buscar comida? Sí, ou vou ás aventuras?